Ola, que tal? Benvidos a este programa de debate, a este faladoiro, no que tentaremos de analizar os principais asuntos de actualidade política. Para elo me acompañan nesta mesa 4 analistas que xa lles presento de seguido. Pola miña esquerda están Alfonso Ribeiro e Moncho Paz, que tal? Que tal, boa noite. Pola miña dereita, unha xornalista, Ana Martínez, que tal, Ana? Hola, moi ben. E un editor, Pepe Arias, que tal, Pepe? Bo día. Ben, pois, primeiro, como acostumbramos sempre a facer, empezaremos por Santiago. E hoxe un dos asuntos que se fala na cidade é da información que publicaba el Correo Gallego, relativa á antigua Casa da Xuventude, que agora é o Matadoiro Compostela, porque, ao parecer, o seu proxecto foi encargado a unha persoa de Madrid, experta en estos asuntos, pero que tamén é polémica porque se dedicou tamén na súa actividade profesional a outras iniciativas, pois algunhas que poden sonar polo menos extrañas. Por exemplo, unha páxina web, e foi impulsor dunha páxina web que se chama Pornolab, que realmente parece que é unha páxina de contactos sexuais, non? E outras tamén de outro tipo, non? Entón, eu un pouco quería preguntar aos compañeros que están aquí na mesa, pois que me fan unha valoración deste feito e despois tamén falar un pouco do que é o Matadoiro Compostela, non? A súa xestión, que, algúns dicen que é un tanto opaca. Non sei quen quere empezar, por exemplo, Pepe Arias, que o mellor coñece máis de cerca este asunto. Non, eu a información publicada non a coñezo, non coñecía quen era esta persoa. O que sigue, hai que pensar un pouco tamén as promesas electorais que se presentou Compostela Aberta, non? Que era precisamente mudar o modelo cultural, non? Neste mesmo plató, en 2011, Conde Roa sinalou a Sala Nasa, que despois recibiron o Premio Nacional de Teatro a compañía Chévere moi pouco despois e a Xentalla do Pichel, non? Entón, o que quere facer Compostela Aberta é precisamente abrir un espazo, que é o Matadoiro, un espazo híbrido, onde hai unha parte que ten que ver ca xestión municipal e outra parte que ten que ver con iniciativas da cidadanía que levan ali as súas propostas, e eu simplemente vos vou a comentar unha anécdota que me pasou esta semana. Esta semana fun ali, que foi a primeira vez que entrei no espazo, e había un debate sobre o TTIP, o Tratado de Libre Comercio, na cual había dous persoas, un voceiro de Ciudadanos, do Partido Ciudadanos, e unha rapaza de Estudantes for Liberty. Logo tamén estaba Antón Sánchez. Entón, si ser antisistema e ser neoliberal, pois sí, é un espazo de antisistemas, non? Pero eu penso que, de alguna maneira, o Matadoiro Compostela está conectado, non? Eu penso que o que haberá que valorar é se ese contrato está vendado ou non. Eu penso que iso sí que entra dentro do debate, e se esa persoa cumpre ou non as expectativas, non? Eu penso que non podemos xulgar a esa persoa por actividades profesionais que foron antes, non? Eu a Tabacalera coñezo, e porque estiven ali en Madrid, e me parece que un bo referente se quere cambiar o paradigma, con independencia da valoración artística que podamos facer desta persoa, que iso, pois entra dentro do terreo da moral, se queredes, ou de outro tipo de cuestións. Sí, decías o contrato, sabemos, polo que trascendeu, que foi un contrato menor, entonces parece que non saliu a concurso público, e que foi por uns 14.200 euros, preto de 15.000. Non sei, aquí, Alfonso, tú como ves este caso? Sí, eu en moitos dos temas concordo co que acaba de dicir Pepe, non? É dicir, eu estuve moi pescudando porque realmente, por unha cuestión xeracional, estou xa un pouco afastado do mundo este dos youtubers que agora están tan de moda, ou deste señor que hoxe tive en coñecemento primeiro polo Correo Gallego da súa existencia, e logo, pois tentei buscar tanto nas redes sociais como en internet, e vin que é un artista multidisciplinar e que acometeu varias iniciativas, entre elas as que citabas antes, Luís, pero tamén ten outras experiencias. Eu penso que neste caso eu sempre aposto por contratar xente daqui, non? Porque ao final en Galicia hai talento e eso pareceme xa o principal erro, porque ao final xogas un pouco a ruleta rusa. Posiblemente compre unha explicación por parte do alcalde para o do concelleiro responsable. Sí. Sí, agora como falas do concelleiro responsable, temos precisamente unhas declaracións súas desta mañá que a ver se as podemos ver. Contratouse en base un currículum de máis de 15 anos traballando en proxectos de autoxestión,
Un deles é o referente a nivel estatal neste tipo de proxectos, que é a Tabacalera de Madrid. Esa é a razón da contratación perfectamente justificada de un tipo con currículum importante e moi válido no mundo da creación artística. Logo, pois, se nos vamos a meter en valoracións das súas creatividades artísticas, pois pareceme un pouco absurdo e fora de lugar este tipo de polémicas. Bueno, temos esta explicación que é do concelleiro Xanduro, de Convivencia, e non temos dos outros grupos municipais porque recollémola pola mañá e entón, pois, esta mañá aínda non fixeran valoracións. Supoño que xa noutros momentos, pola tarde tuveron o pleno e noutros momentos farán, non? Pero continúa, Alfonso. Sí, bueno, pues alégrome de escoitar esta valoración. Eu iso concordo con Pepe, é dicir, a xente hai que de alguna maneira valorala en función do seu traballo, é dicir, se desenvolveu ben ou non o seu traballo, acorde co que se pedía. Pero, bueno, tamén digo que moitas veces é aconsellable, digo por experiencia propia, xa noutros ámbitos, pois a veces apostar por Galicia ou por xente de Galicia, que aquí tamén hai talento de sobra, non? Sí, e ao mellor tamén, a ver, polo que informa o Correo Gallego, non sei se coñecerían exactamente ese, dice o concelleiro que sí, que conocían perfectamente o currículum, pero, bueno, hai algúns aspectos que hoxe do currículum que non parecen moi recomendables, non? Ana. E que a mí pasou un pouco con Alfonso, que tuve que investigar os youtubers toda esta semana, e entón só sabía de David Rodríguez o mesmo que Cael, o exemplo da Tabacalera, que sí que ten unha xestión que é un referente, e logo igual o que teria que ter feito o Concello é explicar as razóns polas que non se fixo un concurso, que foi un contrato menor de menos de 15.000 euros, e se era, supoño que habería a hora de concederlle isto máis criterios que o da creación artística, que é o que lle atribúen e que da persoa en cuestión miraría máis obra da que ten feito, porque fala dunha experiencia de 15 anos que non remata de concretar, ao menos nesta intervención. E Moncho. Sí, bueno, quizás quería levar un poquinho o debate hacia a necesidade de dotar de contidos eses contenedores ou contenedores culturais que temos pola cidade adiante, non solamente en Compostela, sino tamén en outras cidades de Galicia, e que, independentemente se fai con un contrato menor ou con outro tipo de xestión, pois que, desde logo, o que non pode ser é que haxa tantos espazos culturais e que estén mal dotados de contidos. E, por outra banda, pois, quizás defendo un pouco que se apuntaba anteriormente aquí, que no caso de referentes de trayectorias culturais e, sobre todo, creación artística en particular, pois creo que en Galicia temos bastante xente neste momento, ademais nunha situación profesional mala, que é xente a cal pois debería acudir a hora de contratar para este tipo de servizos. Sí, a antigua Casa da Xuventude pois parece un edificio polémico, non? Neste caso xa o foi no seu día porque anteriores corporacións municipais acordaran derribala, despois non o fixeron, non se executou a obra de derribo, chegou con este goberno que na súa campaña, no seu programa, pois levaba mantela, non? E ao final pois se mantén e se lle cambiou o nome para darlle esta finalidade, non? Que un pouco se autoxestiona. Pero o que hai as críticas dos outros grupos é un pouco falta de coñecemento de como funciona aquelo, non? Dos outros grupos municipais, como se houvese opacidade, e a veces preguntan e non tampouco teñen resposta, porque, bueno, aínda que sea autoxestionada, o responsable é un edificio municipal, non? Quen quere? Pepe, por exemplo. A ver, quero dicir, eu partindo da premisa que comentabades vos, non, de traer persoas galegas e de fomentar esa cuestión, sí que me parece un criterio interesante. O que pasa é que a tabacalera non é calquera cousa. Non é un modelo, por exemplo, que exista aquí. Non hai ningún en todo o país. Entón, que veña unha persoa de fora para instaurar ese modelo e que ese modelo despois o xestionen persoas galegas, eso tamén me parece que é un criterio que hai que valorar, non? Logo, en relación á oposición, pois eu tampouco vexo propostas, non? Durante, bueno, todos estes anos, e que é certo que o Bloque Nacionalista Galego é moito máis propositivo, e que fai medidas concretas, agora co tema do debate dos orzamentos, pero claro, eu, o PP e o PSOE, Agustín e Paco Reyes, a min leía
un pasaxe de Walter Benjamin onde comentaba que chegaba á Praza Roxa de Moscova e de repente se encontraba os mongois vendendo, todos separados por tramos e todos vendendo o mesmo, unha especie de maleta de coiro, non? E ele non entendía como esa xente podía vivir. E entón a min que a oposición pásame un pouco iso, sobre todo co señor Agustín Hernández e co señor Paco Reyes, eu non sei, e de verdade que os sigo e que os leo, non sei onde queren chegar, non? Quer dizer, eu non me imagino a un alcalde, a Martiño ou a calquera outro, revisando polo miúdo un contrato menor de 15.000 euros. De verdade que non me imagino. Imagino facendo outra serie de cousas que eu penso que son máis importantes para a cidade. E podemos falar delas. Podemos falar de intermodal, podemos falar da taxa de turismo, e podemos, de alguma maneira, debullar o modelo de cidade e ver que cousas lle corresponden facer ao alcalde. Non creo que un contrato menor. Quen quere intervir agora? Sí, eu simplemente quería decir que máis que poñer o foco nesta persona en cuestión, que posiblemente lle meter un golo á empresa esta de Headhunter o alcalde ou non, é dicir, máis que poñer o foco na persona, eu penso que hai que temos que centrarnos ou de decir se é antisistema. Oye, se unha persona por ser antisistema, hai moitos artistas catalogaríamos hoxe de antisistema, artistas que pasaron a historia do arte, non? É dicir, eu penso que o foco debe estar noutro, se iso cumple as expectativas, cousa para que non me sinto capacitado para xulgar, porque estou afastado, xa dicía antes, xeracionalmente, e incluso espacialmente dese tema. Se esa persoa cumpliu, bueno, pois a min pareceme correcto. En canto ao tema das propostas da oposición, bueno, sempre se dice que o poder desgasta e é evidente, non? Pero na oposición tamén moitas veces fai frío, non? É dicir, e de alguna maneira tamén, a medida que pasa o tempo... Podes plantexar ideas, podes plantexar cuestións concretas, non? Sí, pero bueno, é difícil que estando na oposición podan, por unha cuestión aritmética, que podan prosperar, non? Bueno, o IBI, por exemplo, prosperou a proposta do IBI de Paco Reyes. Porque van a rebufo. Sí, neste caso concreto sobre o Matadoiro Compostela, hoxe que se chama así, e a oposición, o que é hoxe a oposición, hai que recordar que propoñía derribar o edificio para dar acceso, bueno, para incorporar, digamos, o Parque Belvís á cidade, non? Entonces, bueno, pois o mellor tamén está aí un pouco neste momento. Non sei. E o Partido Popular tivo unha maioría absoluta de 4 anos para facelo, entón aí o mellor tamén nos teñen que explicar por que non o fixeron. Sí, e ademais xa fora acordado antes, non? E todos os grupos por unanimidade dos 3 grupos que hoxe están na oposición. Entonces, eu tamén un pouco quería vos plantear eso, se ese nos decía o Alfonso, pois o mellor por idade algús, outros non, pero bueno, estamos un pouco lonxe, pero me refiro que os grupos da oposición pois din que non é moi transparente a xestión dese contedor cultural ou como lle queiramos chamar, non, Ana? É que eu estou máis no que propoñaste antes, que o que habería que ver é se o exemplo da tabacalera é exportable aquí e se funciona, e supoño que alguén que sería o concelleiro ou os técnicos e demais sopesarían e terían eso en conta, e o mellor faltou que ao resto dos grupos da oposición que actúan a rebufo lle estiveran informado antes das... Pero que deixo do que se queixan, que non reciben información. Bueno, tamén hai que pensar que está no momento de definición, e calquera proxecto que se topa no momento de definición, pois, lóxicamente, é difícil avaliar se é transparente ou non é, porque está precisamente nesa fase, non? E esa fase de definición, de creación, digamos que conleva un tempo determinado antes de poder consolidar unha idea determinada culturalmente falando, non? Bueno, pois pechamos este tema e abordamos outro que é tamén de rabiosa actualidade, porque hoxe mesmo no Concello aprobouse a proposta de que o aeroporto de Lavacolla, Santiago Lavacolla, pase a chamarse tamén Rosalía de Castro, Santiago Lavacolla. Non lle corresponde ao Concello poñerlle o nome, senón ao Ministerio de Fomento, que é do que depende o aeroporto, pero, bueno, é unha voz importante que xa ven unida a outras neste mesmo sentido. Non sei se estades de acordo en que se deba poñerlle Rosalía de Castro ou tamén en que se lle deba bautizar con outro nome ao Concello, non?
Alfonso. Sí, bueno, eu quero dicir, se hai que buscar un nome, pareceme o máis axeitado. É certo que cando, bueno, pues, viaxamos, pues, eu penso que moitas veces non nos decatamos do nome dos aeroportos, ou, que dicir, bueno, pues, é certo, en casi todas as cidades teñen un nome, pues, ahora en Múnich, Joseph Strauss, ou Charles de Gaulle en París, ou Sá Carneiro, o famoso Sá Carneiro, que tantos quebradeiros de cabeza nos dá aos galegos, bueno, pues... Porque queremos. Bueno, sobre todo por estes localismos que hai, pero no caso de Santiago é certo que Rosalía de Castro pareceme un nome máis axeitado. No caso de Madrid, que agora que acaba de estrear o nome de Adolfo Suárez, é raro que fora do contexto da T4 ou cando chegas a Madrid, que alguén che diga, oye, pois esta mañá fun nun bo o Adolfo Suárez. Non, a xente sigue dicindo pois a Barajas ou fun a Madrid, non? Pero, bueno, pareceme que de elixir un nome, pois pareceme acertado, non? Sí, a min tamén, a min tamén, porque penso que a figura de Rosalía, pois, nese sentido, aúna un poquinho concorda que distintos sectores e distintos partidos políticos pois recoñecen de forma por unanimidade o que representa o que representou para a cultura galega como grande figura do rexurdimento. Eu creo que é unha marca moi importante para Galicia para que poda levar o apelido do aeroporto, o nome ou o apelido, como queira de chamar, non? Sí, e ademais, bueno, nacida en Compostela tamén. Tamén, claro. É unha compostelana. Pero, bueno, tamén había outros grupos de xente que, a raíz do que decía Alfonso, do nome de bautizar o de Madrid Barajas con Adolfo Suárez, que no seu momento propuxeron que a Lavacolla se chamase Fernández Albor, un pouco equiparando a figura de o que liderou a transición a nivel de España co que empezou a autonomía en Galicia, que, por certo, a Fernández Albor este sábado se lle rinde unha homenaxe no Parlamento de Galicia, coincidindo con 35 aniversario da súa toma de posesión como primeiro presidente da Xunta. Bueno, isto é... Pero non sei se me queredes entrar nesto ou falar un pouco máis da proposta do Concello. Eu penso que hai unha diferencia non moi grande, non? Porque xusto a parte coincidiu cando morreu Adolfo Suárez, prácticamente, bueno, pois unha manifestación inmensa das marchas da dignidade, encheu Madrid, que era unha manifestación impugnando precisamente o réxime do 78, os acordos da transición, e plantexando unha lectura alternativa e distinta, non? Falando de que é un réxime democrático, pero precario, e que había que avanzar cara a outra liña, non? Eu penso que Rosalía, de alguna maneira, está por riba diso. Non é unha figura que se poida cuestionar, non é unha figura que se poida, de alguna maneira, obviar, non? Hoxe, por exemplo, estaba nunha cafetería e escoitaba uns rapaces, que aparte parecía que eran estudantes universitarios, sorprendidos porque Pablo Iglesias tiña un parque en Santiago. Claro, eu pensei, pero estes señores saberán quen é Pablo Iglesias Pose? Ou pensarán que é Martiño Noriega que lle puxo un parque a Pablo Iglesias Turrión? Claro, entón, que non pediron outro para Rejón. Se serve só para que os rapaces novos entren na Wikipedia e busquen o nome de Rosalía de Castro. A min xa me parece positiva a medida que propón o goberno de Santiago. Bueno, isto que dices tamén me ven á memoria que moita xente nova a Praza Roxa pensan que é porque hai ali uns toldos roxos, non vermellos. Pero bueno, é verdade. É verdade, pero bueno, eso hai que ler máis, supoño, non? Ana, tú que opinas? Eu tamén penso eso, creo que o de o nomeamento de Adolfo Suárez foi nun contexto determinado e que aquí, igual que o Rosalía de Castro xera unha aquiescencia por parte de todos, non sería o mesmo caso se propuxeran o nome de Fernández Albor ou outra persoa calquera da política neste momento. Pero creo que lle seguirán chamando Lavacolla. Non che quepa menos dúda, ou Santiago. Fernández Albor, que por certo cumpre, aparte do que dicía Luis, cumpre 100 anos este 2017. Este 2017, sí. Pois, bueno, eu tamén quero unha anécdota. Centenario, por tanto. O aeroporto de Bos Aires e Ceiza, que é o máis famoso, pois, como sei que lle chaman, creo que tamén ministro Pistarini, que debe ser unha cousa que nin os arxentinos saben de que se trata, pero todo o mundo conoce por Ezeiza, Buenos Aires, non? E supoñemos que a marca Santiago, pois, que tampouco se perderá, si é que siga adiante, porque, como decíamos, é o Ministerio de Fomento que ten a última palabra. Ben, e de Santiago levamos xa varios programas falando de orzamentos e entonces hoxe só lles quería pedir moi brevemente aos contertulios que me dixesen si creen que pode haber acordo o Compostela Aberta BNG para sacalos adiante nos últimos días
creo que parece que lle están aceptando moitas propostas ao grupo do BNG, e despois do que pasou en Pontevedra, pois a mellor algunha influencia tamén ten. Entón non sei se queredes valorar isto ou algo máis, pero bueno, como temos que ser breves, a ver, Alfonso. Sí, pois moi brevemente, eu penso que, bueno, cabe esa posibilidade, escoitando outro día falar pois a concelleira de Economía e Facenda, pois que bueno, pois hai posibilidades de chegar a un entendimento co bloque que sería en reciprocidade o que decías, non? De Pontevedra. Ese é ahora mismo a estampa habitual nos concellos galegos, é dicir, quitando o caso de Vigo, onde hai unha maioría absoluta e se sacaron adiante, e o caso este que he mentado de Pontevedra, onde non hai unha maioría absoluta, pero casi, na maioría dos concellos, pois en Lugo, o ano pasado, aprobouse en maio. Este ano que penso que vai por unha situación similar a Coruña, Ferrol, Ourense, incluso onde goberna o Partido Popular. É dicir, que pasamos de unhas maiorías absolutas consolidadas a unhas corporacións onde hai que chegar a acordos e que na maioría dos casos pois hai que prorrogar os presupostos ou as contas porque non hai posibilidade de chegar a un entendemento, non? Todos os xeitos van con algo de retraso estas conversas, porque o normal sería que o día 1 houvese novos presupostos, non? Bueno, pero hai cidades que van máis atrasadas, non? Ourense non ten os orzamentos do 16, non do 17, non? Eu penso que a clave está en Pontevedra, no que aconteceu en Pontevedra. De feito, hai bastante consenso en que, bueno, unhas declaracións de Martiño Noriega, do alcalde de Santiago, condicionaron esa aprobación, non? Que fixeron que, de alguna maneira, a Marea de Pontevedra templara a posición e se estivera a hora de permitirlle a Lores gobernar, que eu penso que é o que hai que facer, non? Eu penso que un alcalde ten dereito a ter os seus orzamentos con independencia de quen sexa, de quen teña enfrente, non? Os que teñan enfrente, se están en contra do alcalde, penso que teñen que plantexar unha moción, pero eu penso que un alcalde ten que poder gobernar, non? Quero dicir, é algo obvio que o orzamento supón o esencial da acción de goberno, as prioridades que ti estableces, e eu penso que nese sentido vai haber acordo dunha maneira ou de outra co BNG. Sí, eu creo que ese acordo é algo, é unha tendencia natural que ten que pasar, non? Ten que acontecer aquí no ámbito de Compostela, como tamén aconteceu en cidades como Pontevedra e tal, e que non soamente para o tema orzamentario, sino que supoño que para moitas outras decisións de política municipal pode haber acordos puntuais entre o BNG Compostela Aberta. Sí. Eu tamén creo que cada vez o achegamento é maior e que houve un momento de tensión co bloqueo que viviron no Concello de Pontevedra que deixou supeditada a situación de Santiago ao que pasar ali. De feito, intensificaron os contactos para desbloquear unha situación a prol de conquerir a outra. Ben, e falando de acordos, neste caso estábamos falando do posible acordo de Compostela Aberta BNG, pero estes días tamén en Santiago houve outro máis amplio, digamos, das institucións, tanto públicas como algunhas privadas, non? Me refiro ao impulso que se lle quere dar ao Parque da Xionlla, que está en gran... Só hai que pasar por ali para ver que hai moitos metros cadrados aínda por ocupar, e se quere dirixir hacia investigación medioambiental relacionada tamén coa madeira e as novas tecnoloxías. Pois quería preguntar un pouco como valorades que haxa este acordo entre Xunta, Concello, as asociacións de empresarios, Cámara de Comercio. Pois moi positivo. Hai que ter en conta que este parque da Xionlla, este polígono da Xionlla, pois que xa que arrancaba hai 4 ou 5 anos, que unha prolongación natural do polígono de Costa Bella e tamén do Tambre, e que ese acordo institucional para dotalo de contidos industriais eu creo que é algo necesario e que debería acontecer tamén en outros ámbitos, porque estamos a falar de 1.400.000 metros cuadrados, que é bastante superficie, cunha dotación de chan industrial moi importante para Compostela, e tendo en conta, ademais, esa prolongación de dos polígonos que están limítrofes, non? Entón, creo que é necesario, ademais, dotar dun espazo industrial especializado, ademais, en determinado tipo de
de sector industrial, non? Sí, se falaba eso, de biotecnoloxía e tamén o sector da madeira. Está cerca Finsa, supoño que algo de relación terá, non? Claro, no, e aparte tamén a vinculación da universidade, non? E a universidade, sí, que estamos... me olvidaba eu da universidade, é importante. Eu penso que é o elemento, de alguna maneira, diferencial, non? Estamos vendo como moitos, agora chamanse graduados, teñen que deixar o país para poder traballar noutros lados, vemos como a migración volve, e eu penso que o feito de facer innovación e vincular esta producción industrial precisamente a engadir valor, non? Porque, quero dicir, se nós non facemos algo diferencial, nunca vamos a poder competir cos países asiáticos, non? Que producen a costes moito máis baixos, non? Entón, agardemos a ver, non? Está o convenio e veremos a ver como se resolve, pero de entrada eu penso que é positivo. Sí, pero un pouco é de que Santiago, que temos o turismo, o camiño, a catedral, a universidade, agora parece que se enfoca pola cuestión tamén industrial, non? É que a reindustrialización non é a cousa, non é un modelo productivo que debe cambiar solamente en Compostela, senón eu penso que no conxunto do Estado, é dicir, vimos de arrastrar as consecuencias dun modelo baseado fundamentalmente no tema da construción, no sector da construción, e agora, pois, si calquera esforzo que se faga por reindustrializar é pouco. Sí, eu concordo tamén, basicamente, bueno, Santiago, que decía, parte do camiño, de todos esos elementos que non deixan de ser importantes, necesita tamén un reimpulso, non? Un reimpulso e a través neste caso, da reindustrialización. É certo que isto é unha declaración de intencións, máis que nada, porque todos sabemos as dificultades que hai hoxe en día, sobre todo desta devastadora crise, non? Que acabamos de sufrir e que todavía permanece aí, pois a dificultade que teñen moitas cidades para ocupar os espazos nos polígonos industriais, é dicir, abríronse polígonos e agora resulta realmente difícil encher ou darlles contido, non? Pero eu pareceme, vamos, moi positivo e que pode ser importante, sobre todo por esa especialización da que falábamos, non? Sí, Ana? Eu tamén me parece que é imprescindible, creo que a reindustrialización, que está moi ben acuñado o termo, en esa zona era clave para vivificala e se parte dun acordo entre a Xunta, o Concello, os empresarios, a Cámara, o IGAP e a Universidade, pois con moita máis razón todavía. E logo hai outro factor tamén que me parece moi positivo, que é, digamos, a boa comunicación, é dicir, a ubicación é clave, non? E nese sentido, penso que xa non no ámbito compostelán, sino galego, pois que pode ser importante, efectivamente. Prácticamente directa. Sí, que quedan por facer algúns enlaces, pero, bueno, parece que están en marcha tamén, o cal facilitará bastante, supoño, pois a fluidez e vamos a pasar, deixar Santiago e pasamos a Galicia, no cal, pois, esta semana houve unha noticia, pois, que seguramente hai 5 ou 10 anos ninguén se esperaba, ninguén se creería, que os banqueiros, os antigos dirixentes das caixas, pero que xa casi transformadas en bancos, pois ingresaron en prisión por haber cobrado unhas indemnizacións que non lles correspondían. E, ademais, nun momento en que as entidades xa estaban nunha situación moi comprometida. Isto e a próxima semana tamén se retoma, digamos, ou finaliza, sería mellor dito, a Comisión de Investigación sobre as caixas, que son dúas cuestións distintas, pero están, en certo modo, ligadas. E, sobre isto lles quería tamén preguntar así brevemente aos contertulios, porque esta semana xa se falou bastante, pero aínda non aquí, pois se vos podíais imaginar eso, que además son os primeiros de España que ingresan en prisión por unha condena que na maior parte das veces 2 anos non implica entrar no cárcere, non? Eu creo que aquí estamos a falar dunha sentenza do que se soe dicir sentencia exemplarizante. É dicir, para dar exemplo, en outros casos do que pasou coa malversación de fondos das caixas, neste caso concreto, como un grupo de directivos crean un entramado xurídico para favorecerse persoalmente con as indemnizacións, mentres se está producindo unha situación
como a que tivo lugar de estafa manifesta co tema das preferentes. Entón, creo que calquera situación exemplarizante é pouca polos miles de afectados que houbo, no caso concreto, por exemplo, das preferentes, non? É dicir, non pode ser que un grupo de dirixentes leve unhas indemnizacións millonarias Que non devolver. que non devolveron aínda, porque, é dicir, aquí o único, digamos, que manifestou, digamos, a súa intención foi García de Paredes, que quedou fora precisamente da sentenza condenatoria, pero estes outros, incluso, cando se tivo lugar o xuízo, non manifestaron estar doídos precisamente con esa decisión de levarse as indemnizacións, non? Sí, a ver, Pepe, que... Sí, a ver, eu comparto bastante do que acabas de dicir, pero tamén en certo sentido parece unha cortina de fume, non? Porque, por exemplo, eu sempre me refería que a única conexión que hai entre a política venezolana e o noso país era precisamente Nova Galicia Banco, non? Como un banco que está na quiebra, é rescatado con fondos públicos e é vendido a precio de saldo a un banco privado venezolano, non? Eso é indecente. E eu penso que, evidentemente, as indemnizacións son altas, evidentemente son cartos que eu non vou a ver nunca na miña vida xuntos, nin por separado, nunca vou a ver o que cobrou esta xente, pero sí que é certo que hai moitos máis cartos que foron postos no rescate bancario que logo aparte non repercutiron en ter algo que para min é fundamental, que é banca pública. Agora poderíamos ter un banco público en Galiza que precisamente axudara a reindustrializar, fixera unha serie de apostas que os intereses privados poden facer ou non. Supoño que esa xente estará pensando pois nos negocios que teñen noutros sitios, en Venezuela ou onde sexa, non? Entón, para min esa é un pouco a clave do asunto, non? Que os cartos do rescate é o central, non? Non que estes señores entren ou non entren na cadea, que lóxicamente modifica as súas vidas, pero eu penso que para a cidadanía do común non soluciona ningún problema. Eu penso que, de feito, nestes días mencionabas na prensa, en ningún momento manifestaron, en ningún momento de todo este proceso, de que foi a percepción da indemnización, o xuízo posterior, etc., e tal, en ningún momento manifestaron arrepentimento desa decisión. Nin tampouco tiveron unha vontade decidida para facer unha devolución. Sí, bueno, agora empezan a pronunciarse nese sentido, non? De restituir parte do diñeiro. É certo que hasta aí pouco, se eres condenado a menos, xa non de 3, se eres condenado a menos de 3 anos, non ibas á cadea, se tiñas 80 ou máis anos, é dicir, a norma estaba, bueno, en torno a 70, incluso podía haber benevolencia por parte do xuiz a partir dos 70, pero de 80, por suposto que non ibas á cadea, e iso cambiou, iso mudou desde hai dun tempo esta parte. Sempre se cita o caso de Isabel Pantoja, con ese ton exemplarizante, e neste caso eu penso que foi un pouco o mesmo, pero aquí, especialmente polo tema de que non houbo intención, como dicía Moncho, de restituir ese diñeiro. Logo poderíamos facer outra lectura, decir, oye, neste caso foron á cadea todos os que pertenecían á Caixa do Sur, que curiosamente, cando foi a fusión, é a que non chegou en peores condicións. E, sin embargo, outros da Caixa do Norte foronse de rosiñas, levando outra cantidad importante de diñeiro. É certo que non participaron neste acto de manipulación, porque aquí manipulouse, digamos, unha serie de contratos para... Empataron a súa saída con anterioridade a fusión. Por suposto, pero, quero dicir, non estou dicindo que nesta causa, pero que o que é certo é que se foron de rosiñas, é dicir, xente que investiu e a que se lle rendía pleitesía neste país, é dicir, tanto no norte a José Luis Méndez como no sur a Julio Fernández Galloso, bueno, pois, digamos que estaban por encima do ben e do mal, xa non digamos dos cargos políticos, non? Que andaban detrás deles a ver se podían facer aquí un investimento alá, ou se abrían aquí unha exposición, ou abrían unha exposición alá, non? Sí, claro. É dicir, isto sería impensable hai tempo. Que a diferencia, digamos, do norte ao sur, por falar así neste sentido, é que a condena foi por incrementar nese momento as súas indemnizacións, mentres que os do norte, pois, eran moi elevadas, pero non as incrementaron, e además se habían marchado antes, non antes de ocurrir isto, xusto antes. Se habían marchado, bueno, sobre eso hai varias teorías, se habían marchado ou foran invitados polo Banco de España a marcharse. A marcharse, bueno, pero o certo é que deixaron a entidade antes, entonces, e
Non sei, falta Ana por comentar algo. Se me un fallo judicial bastante benevolente que buscaba amosar de algún xeito que non había impunidade, pero pola mínima. E pese a que é verdade que agora sí que hai algún pronunciamento bastante menor co de restituir eses fondos e demais, nunca ata este momento se vira, e supoño que entrar en prisión, porque me consta que entraron todos moi nerviosos de primeira man, pois non sei se modificará en algo esa actitude, pero a lo menos debería. É un epílogo vital en calquer caso complicado, Sí. non? Claro. Eu penso que hai unha outra cosa, se me Sobre todo no permite, caso de brevemente, Galloso. quero dicir, a parte do feito de non restituir, a crítica que houbo por parte do Supremo á Audiencia Nacional no senso de que a condena tiña que haber sido máis elevada, non? No, claro, é que un pouco... E iso foi o que levou quizá a tomar esta medida así de que... É que algún deles incluso chegou a decir que el non entraría na vida por ese tema. É dicir, no alarde ese de falla de arrepentimento que mencionaba antes, non? No, que moitas veces as comparacións tamén serven para ver estas cousas, non? Fai pouco saiu pois unha rapaza que escribiu un chío en Twitter pois cun chiste sobre Carrero Blanco a que lle piden 2 anos e 9 meses de prisión. 2 anos e 9 meses, que incluso sei unha nieta de Carrero Blanco dicindo que eso non é unha barbaridade. Por apoloxía do terrorismo, cando, bueno, quero dicir, eu teño a miña historia do Estado na cabeza e para min teño claro que o que saltou polos aires era o terrorista, non? Se nos poñemos así. Entón, claro, é un desfase enorme, non? Quero dicir, porque a pena é irrisoria vendo o dano que fixeron, non? Sí, cambiamos de tema, desto habría moito que falar e seguramente porque eles, parece que habían devolto, digamos, a mitade das indemnizacións que cobraran e esperaban pois que en instancia superior, que sería o Constitucional, o Tribunal Europeo, por eso digo que vai a ter continuidade e tamén sobre a comisión das caixas, das caixas tamén poderemos falar outro día, porque agora, pois, eso, esgotase o noso tempo e temos máis temas. Por exemplo, o da Conferencia de Presidentes, que tamén se celebrou esta semana, que xirou en torno fundamentalmente á financiación autonómica. Era a sexta que se celebraba e parece ser que era a primeira que iba un pouco preparada, que se había creado unha comisión, houve un pacto que, bueno, algúns dicen que xa é un pacto tamén que forma parte deso da gran coalición, de facto, non? Pero, bueno, en xeral, foi acollida favorablemente, non sei se opinades o mesmo. Pola opinión pública, non sei de Cataluña ou País Vasco, que estuveron ausentes, pero no conxunto de España, pois sí, parece que houve unha boa receptividade por parte da sociedade, non? Sí, bueno, eu penso que se poden facer varias lecturas. Por unha banda, isto que apuntas, Luís, de que houve un clima de acordo, de entendemento, e nese senso, pois, foi positiva, non? É dicir, porque, bueno, non deixa de ser unha declaración de intencións, teñámolo claro, pero, bueno, digamos que se puxeron unhas bases de cara, sobre todo, bueno, houve acordos de distinto tipo, pero sobre todo o financiamento autonómico, que era o que máis preocupaba. Pero ese acordo, ao mesmo tempo, puxo de manifesto, e volvo a falar da aritmética, a irrelevancia, por exemplo, de Ciudadanos, non? É dicir, houve un acordo PP-PSOE, máis alá de algún tirapuxa que houve un canto pois o tema impositivo, etc., fundamentalmente entre Andalucía e Madrid, houve un entendemento entre o PP e o PSOE e volveuse a demostrar outra vez que Ciudadanos queda ao marxen, en parte porque xa non participaba nesa conferencia, e iso levou outro día pois a reflexionar, por exemplo, pois a Albert Rivera, se fixo ben en pactar co PP e non entrar no goberno, non? Porque queda fora, tanto neste tema como noutras cuestións vitais, como pode ser o das cláusulas Chan, queda fora de foco, por así decirlo. Totalmente, ademais é unha oportunidade perdida, baixo o meu punto de vista, a de non entrar no goberno para o seu partido. Sí, esa é unha lectura política que fago e outra que é fundamental, é dicir, hai dúas ausencias relevantes que non se poden esquecer, é dicir, o feito de que non este en Cataluña, principalmente Cataluña, porque o País Vasco ten, digamos, sobre todo, pois ten un modelo que está ao marxe do estándar da financiación autonómica, é dicir, esas dúas ausencias, pois xa de por sí, pois, digamos que de alguna maneira limitan todo iso positivo que dixemos anteriormente. Eu cheguei a pensar que Euskadi estaría presente, sobre todo a raíz dunhas declaracións que fixo o Lehendakari Urkullu a comezos do ano,
desligándose un pouco do modelo catalán, do modelo político catalán de cara a ese camiño pola independencia, non? As declaracións consistían basicamente nunha manifestación que era como neste mundo globalizado ten sentido a autodeterminación pero non a independencia, non? Pensei que iba na liña, non? Nese achegamento hacia cara ao Estado, que sería unha boa oportunidade tamén para que estiveran aí, pero finalmente non se produciu, non? Eu penso que iso ten máis que ver ca propia situación na que está CIU, que está totalmente diluída e a merced de Esquerra Republicana. É dicir, o PNV ten a Bildu como segunda forza no Parlamento, marcando un discurso nidiamente independentista, e eles se teñen que diferenciar. Agora ben, que ninguén se equivoque co PNV, eles van a exixir ao Estado unhas condicións, e nós aquí temos un goberno que non o vai facer. Está claro porque que o dramático é ver a Cataluña e ver a Euskadi e non vernos a nós. É dicir, o señor Rueda saiu falando de que era necesario investimentos en demografía, que era necesario investimentos en sanidade, pero eu non vin un só número. E o busquei. É que creo que é que realmente dramático, porque a posición vasca é a posición pragmática. Totalmente. Vamos a intentar sacar destes señores para poder facer cousas. E iso é o que non temos aquí. Pragmática, pero tamén é un modelo económico. Porque basta con ir a Euskadi para comprobar que hai unhas liñas políticas trazadas hai anos que non tiveron desviación ninguna. Inamovibles. É dicir, hai 10-12 anos decidiron emprender un camiño pola innovación empresarial e pola internacionalización, e ese camiño está cada vez mellor trazado e ten agora empezan a recibir froitos. Entón, creo que quizáis a asistencia de Euskadi a esa conferencia de presidentes sería unha boa oportunidade para poñer sobre a mesa un modelo que creo que funciona. Pero eso sería máis de cara á galería, porque é verdade que sí que teñen a constancia dese modelo que están practicando, e no caso de Cataluña ahora a continuidade será máis combativa que o que poida precisamente polo pragmatismo do País Vasco. Sí, logo, ao marxe das ausencias, había unha advertencia que facía Rajoy que para mí non é menor, que hai menos diñeiro, que hai 20.000 millóns de euros menos que hai 10 anos, que no 2007, é dicir, a hora de repartir. Entón, todo o que se dixo ata agora positivo, clima positivo, acordo PP-PSOE, vamos a sacar adiante, vamos a sentar as bases, todo eso moi ben, pero veremos cando entre a letra miúda. É dicir, cando os vascos digan o cupo non se toca, cando os cataláns exixan e tal, aí é onde vai haber que buscar a maneira de concordar, non? É dicir, por unha banda o que reivindican determinados líderes, por exemplo, Alberto Núñez Feijóo, que tivo un papel, penso que destacado nesa conferencia, e cando se vexan que os números non dan e non cumplan as expectativas de todo o mundo, non? Si aquí introduciuse un concepto que ao mellor xa se reculla noutros, como era a dispersión e o envellecemento, que era o da demografía, que hasta de agora, pois falábase sempre moito de forma teórica, pero nunca se abordaba. Agora, como decides, pois queda o traballo por facer, o sea, depois que se puxeron, pois o mellor por aí, pois hai moitas comunidades nas que neste caso a Galicia lle interesa, tamén de todo o norte de España, de aí pode salir algo positivo, non credes? Eu vexo máis, vexo moita propaganda no caso catalán e no caso vasco, ou toda a propaganda, e tamén no caso do Estado, porque é unha foto que eu penso que non se sostén, é un puzzle moi difícil de unir, porque hai moitos intereses creados onde van a primar as baronías, e nós, polo peso demográfico que temos, pola capacidade productiva no PIB español, por moitos elementos non vamos a estar, é dicir, vamos a ser unha pieza de segunda ou de terceira. Entón, iso para min é o drama. O drama é que temos nos aquí, que temos un presidente da Xunta de Galiza que di que é o representante do Estado en Galiza, que parece que quere mandar o delegado do goberno a INEM, non é o presidente de todos os galegos e todas as galegas, ou el non se considera así. Entón, eu penso que é unha maneira de entender a autonomía, que xa de por sí precaria, pois que aínda a devalúa máis. Algún comentario máis? Ou cambiamos de tema? Bueno, cambiamos de tema, que xa nos queda pouquiño tempo. Falastes antes, comentastes o das cláusulas Chan, e tamén en isto acaba de haber acordo recientemente entre PSOE e PP e tamén Ciudadanos, ainda que son máis importantes os outros, lóxicamente, e aí non sei se queredes comentar un pouco este acordo e tamén a cuestión xa máis política de
dese, digamos, acordo máis xeral entre os dous grandes partidos, que se está producindo en temas importantes. Non? A ver, eu vexo un inconvinte sin coñecer a letra miúda, non? Que a mediación extrajudicial pode traer costes. Pode ser a cambio, bueno, aceleramos os plazos, pero a cambio a asignación que se recibe non é exactamente a mesma. Non se está falando de 3 meses para devolver os cartos e hai abogados, Antón Pérez Lema, que está traballando nestes asuntos, falaba de que a vía judicial tardaba 6 meses, xa como estaba, de alguna maneira, o engranaxe montado en que as persoas poideran recibir eses cartos. Non? Entón, eu eso o metería no conxelador. Eu penso que o acordo PP e PSOE xa ten a primeira eiva, non? Vimos como eles asinaron fai pouco a cuestión da pobreza enerxética, e vimos como onte coñecíamos que subía a tarifa eléctrica, non? Entón, eu penso que, claro, aí hai un problema que precisamente, pois, volvemos outra vez a publicidade e a propaganda, non? Vemos que as medidas que de alguna maneira salen desa gran coalición encuberta, ou, bueno, desa operación de, bueno, pois, nos cargamos a Pedro Sánchez. Da gross coalición. Exactamente, nos cargamos a Pedro Sánchez para que invistan, para que se absteñan con, bueno, todo isto que agora ven Pachi Vázquez, o señor que precisamente votou o Partido Nacionalista Vasco da... Pachi López, sí, xa me estaba confundindo. Que vimos que votou ao PNV nese acordo co Partido Popular, axudado pola lei de partidos, que era para ilegalizar a esquerda abertzale, pero que saiu das institucións vascas foi o PNV, non? Foi quen pagou esa decisión. O vemos saltando como unha terceira vía, bueno, pois para que o PSOE non se levante, para que o PSOE non levante cabeza, non? Que eu penso que ese é o drama, non? O partido que acusou a Anguita da pinza, co Partido Popular, que foi a casa da esquerda, pois que de alguna maneira este xogando o que está xogando, a mí pareceme terrible. Rápidamente. Sí, bueno, eu creo que o acordo ten cousas positivas, que é indudable, non? É dicir, entre outras cousas, porque evita unha avalancha judicial sobre, é dicir, de cuestións sobre os xudgaos, porque para resolvelo rapidamente, e de feito artellaron, ou vais artellar en forma de decreto lei, non? Que lle dá pode acelerar os procesos, pero eu penso que tamén neste caso, non veño hoy en plan don pésimo, dícese eso sempre, dícese que un pesimista é un optimista ben informado, non é o meu caso, pero lendo hoxe algúns expertos, todos coincidían que se admiten apostas sobre o desenlace disto, porque eu non lle vexo aos bancos, desde o primeiro momento non lle vin unha predisposición hacia decir, vamos a restituir este diñeiro que cobramos según a Xustiza Europea dunha forma ilegal. Entón, eso por unha banda. Por outra banda, vais a informar. Pero xa hai entidades bancarias que dixeron que, bueno, que o seu proceso, é dicir, o modo en que cobraron as cláusulas chan non foi opaca. É dicir, que foi clara e que foi a xente, que tal, esa xente é posible que sí se lle informe, porque isto forza os bancos a informar, pero que non se lle restitúa ese diñeiro. Por tanto, eu penso que, como dicía hoxe un experto economista, admites apostas, non? Claro, porque buscará cada un os seus subterfuxios para evitar ter que facer fronte. Non, pero a ver, aí sí que é distinto, hai cláusulas chan que son legais, que non incurriron nese sobrecoste e nese delito, depende un pouco das entidades. Cada un debería ler ben o condicionado da súa hipoteca, sobre todo estar nos últimos 15 anos. Os bancos fan isto non o fan por altruismo, fan porque hai unha sentencia europea que lles obliga. Sí, pero non houve, quero dicir, houve unha iniciativa política para que eso se levara a cabo, pero non houve unha predisposición xa desde un primeiro, pois vamos a estudiar isto ou tal. É máis, as manifestacións públicas das entidades bancarias, empezando pois por o presidente do Banco de Sabadell, por exemplo, foron en sentido contrario. Mas ben que se viña a castigar a unhas entidades que non hai moito tempo foron, digamos, rescatadas cun coste millonario neste país. Además, cuidado, porque a sentencia di que os bancos están obrigados a comunicar aos clientes que poden reclamar. Pero a min, digo cuidado, porque a min pasoume hai anos unha cousa co tema das comisións bancarias, que non recibín comunicación por parte de unha entidade financeira, fun a reclamar, e ao final, despois de moito reclamar, dixéronme que sí, que eu fora comunicado disso, e dixen, bueno, perdón, pero cando facedes campañas de comunicación hipotecarias, de outro tipo de produtos financeiros e tal, ben que me chega información, pero neste caso non me chegou. E a resposta do director da entidade financeira foi: estaba colocada no tabuleiro de anuncios de todas as sucursais. Pero claro, os tabuleiros sale aló arriba, con a letra pequeniña, moi miúda, que ti
non se che ocorre ir a ler. E pensemos, Pero, por exemplo, nas está comunicado, preferentes. según eles. A miña Temos avoa- que rematar. A miña, temos que unha rematar. anécdota, a miña Rapidísimo, avoa sí. con 80 e tantos anos, pois, meteronlle 4.000 euros en preferentes, non? Unha inversora de risco que ten todo ese perfil, unha pensionista. Entón, claro, é dicir, aquí chove sobre mollado, non? Era simplemente puntualizar Ben, iso. pois igual que o dos temas que falamos hoxe, isto empeza, o das cláusulas chan, e o acordo o Consello de Ministros mañá venres creo que vai sacar o decreto, veremos como se desenvolve e seguro que temos ocasión de comentalo polo miúdo no futuro. Moitas gracias aos 4 contertulios, a Pepe, Ana, Alfonso e Moncho, e a todos vostedes por seguirnos un día máis.